Ah, sí, perdón. Pepe, da Pobra, hola. Sí, hola. Que tal, Pepe? Mira, eu tuve unha vez, necesitaba dinheiro nas Palmas de Gran Canaria, ali nun barrio que se chama Escaleritas. Entonces pasaba... O nome xa promete, Escaleritas, moi ben. Escaleritas. Sí, Escaleritas nas Palmas de Gran Canaria. Entonces necesitaba dinheiro e ali había as caixas de Cataluña. Fun a primeira, por lógico. Claro. Cheguei e aquí Pa que andar 2 metros máis, non? Se aparece de Caixa de Cataluña, non? Eu son de aquí, de Taragoña. Anda, cerca Barcelona, de Girona, Lleida e Taragoña. Por iso foi a Caixa de Cataluña. E que fixo Pepe, entón? Que fixo logo? Home, que só necesitei unha libreta. Unha libreta para min e máis para un hermano que estaba en Mallorca. Entonces dalle unha hora de preparar o preparativo para a libreta e dixen, bueno, pois ingrésame aí 1000 pesetas. Entonces collela, un momentiño, vai falar co director, lógico, porque eu tiña pensión domiciliada en Pobra, e chegame e dille, mira, non pode ser. Collime, eu levaba unha mochila, levantime, tiña a man a mochila, por dentro, lógico, simulando unha arma de fuego. Entonces levantime... Unha cousa, Pepe, isto cando foi? A ver se prescribeu, non? No 2000. Prescribiu o delito, si, adiante, Pepe, adiante. Por meses. Entonces levantei e me dixen, fora todo o mundo menos os empleados. Este é un atraco. Entonces mi má, un día chegou, bueno, foronse marchando, unha estaba cobrando, e dixe, ai, pero a min que me pagan antes de marchar, entonces, bueno, pois, deñe o diñeiro que sale a todos. Salen todos, van salindo, pero non querían salir, había un que non quería salir. Levántase o director e di, por favor, vayan saliendo todos que vamos a cerrar. Cerraron a porta. Entonces eu chego á caixa, estaban todos empleados, pasmados o que iba a pasar. Entonces chego á caixa e me di a chavala que estaba na caixa, non tiña nin 30 anos, e me di, que deseaba? Me deseaba que me deixaras aí 1000 pesetas. Entonces colle ela, 2 monedas de 500 pesetas e máis dá. Dou media volta, marcho, e voume para a Marquesina a esperar a guagua. Entonces sinto... Autobús, non? Autobús canario. Sí. Entonces sinto un... Que igual pensa que... Alguén pensa que igual guagua significa refén ou cómplice ou tal. Non, é Moito autobús. está cambiando o jalego, non? Aos 5 minutos de estar ali na Marquesina, ven como se me pasara por encima un tren de mercancías. Foi o guardia jurado que me pegou unha patada de cara no peito e tirou-me ao chan, todo pola calle abaixo. Había ali un chaval que quería me E conta como se fose Disneylandia, é unha cosa alucinante, Pepe. Sí, pero isto é certo todo. Como? Está no periódico. Podedes acudir a internet ao terminar. Entonces se marcha o guardia jurado co botín que eu había recuperado, que non foi roubo, que foi préstamo, porque eu tiña a pensión aí. Entonces marcha. Non foi roubo, foi préstamo. Claro, porque a da Caixa me preguntou que quería. Eu dixen, opción A, roubo, opción B, préstamo. Por favor, préstame, déixame aí 1000 pesetas. Entonces marchou o guardia jurado co botín ao banco, decir, recuperei o botín. Unha vez collido todo do chan, fume andando ao banco. Ahora estaba todo os correos, todos, a policía, a xente. E veo, entonces, veo a cara do guardia jurado. Pálido como un morto. Entonces dime, pasa, por favor, vamos a negociar. Entonces, negociar con quen? Contigo, a ver como me pagas o golpe que me destes. Entonces, que lle fixera, hai que lembrar que lle fixo unha chave de karate. De karate, cuidado. Sí, entonces eu collo marcho por que se puxo así? Sabedes por qué? Por calcar cousa. É que tamén poñes así por calcar a cousa.
porque pensaba que levaba a pistola. Claro. Entonces eu marcho e acordonan a zona, chaman a policía, acordonan a zona, Policía Nacional, Policía Local, eu iba andando no camiño porque xa non tiña cartos para a guagua. Claro. Entonces, cólleme, venme unha policía montada e párame. Como é unha policía montada? Cabalo. A cabalo. Canadá para hacer, había refuerzos internacionales. A moto del Senecor. Ai, moto. Para, detenido, queda usted detenido. Venga, ponga las manos aí, eu quero esforzarme un pouco, e dime, no te esfuerces que va a ser peor. Ahora te las quería poner por delante y ahora te las voy a poner por detrás. Entonces chaman o coche da Nacional, claro, para levarme a comisaría. Claro, claro. Entonces chega o coche da Nacional, méteme atrás e dime, a ver, ¿dónde está la pistola? Dicen que ¡no hay pistola! ¡No, sospecha! Por todo isto, canto tempo foi? Canto tempo foi? Si, isto que contamos, dende que foi, dende que atopou a Caixa de Cataluña ata que... Foi no 2000. No, pero canto tempo pasou, dende que atopou a Caixa de Cataluña ata que entrou na patrulla Policía Nacional? Pasarían 2 horas ou así. Ainda pasou É que o el tempo. contaba con que a policía chegara unha hora máis tarde, home. Ao ser Canarias, dixo, tardará unha hora en chegar. Dase conta que xa estuve máis dunha hora no banco, Claro, claro. Xa. Pero como simulastes que tiñas unha pistola? Debaixo da chaqueta ou como? Na No, mochila. ca mochila. O sea, colléstela como se fora unha escopeta a mochila. Sí. Aquí non ves películas, Carla. Non é que... Haría así. Meteu a man e aquí hai Claro. unha pistola. Teño unha pistola aquí abaixo, claro. Moi ben. E ao final como acabou a Entonces, historia, a ver? me tomaron os datos, me tomaron as huellas dactilares, todo, o nombre de todo, para mandar ao resto das comisarías de España. Ou da península e máis das islas. Entonces me levaron despois deso, de tomar os datos todos, veña á cárcel. Nunha celda. Había ali un tal que era o amo da cárcel, chamábase Marconi. Entonces enterouse máis tarde de que eu había asaltado o banco, que era porque puxeron atraca un banco en Chamán e se llevan de botín 2 monedas de 500 pesetas. Foi un escándalo. Dixeron, por que non cogiste millones e me dabas uno a mí? Claro, ti disfrutando os millóns e máis a mí na cárcel, verdad? Sí, un pequeno detalle. Joder, Pepe, pues vaya mañá, vaya, qué maravilla, Tío, onde che foi a cabeza tamén, internet, ustedes en internet. Mi madriña, no, estamos vendo por aquí, sí, 2024. Xa encontramos. Ah, sí. Bueno, foi dúas semanas seguidas en Canarias. Foi unha semana, foi un día aquí na Voz de Galicia, a ver, que foi en julio, creo. No, atopamos. E despois estuvo no calabozo. ¿Qué? Despois estuvo no calabozo, porque claro, isto é un delito. Sí, non había nin bate, nin había nada, había que pensar por as paredes. Mira, como están os calabozos de Canarias. Sí. Joder, Pepe, pues gracias por contárnoslo. Bueno, espero que recomenda vivamente, non? Facer, se alguén está polas Canarias teño unha tarde que non sei que facer. Claro. Oye, Pepe, moitas gracias polo sentido do humor, Bueno, gracias a vos por escoitarme. Un biquiño, Pepe, que grande. Moito grande, non sei. Grande, vale, chao. Ata loguiño. Claro, é que hai igual de delito que leves pistola que fajas que tes, non? Bueno, non debería. Non é o mesmo, pero sí. Non é o mesmo, pero bueno. Porque a fin de contas non tes a pistola en sí, pero está simulando unha pistola e claro, sí. Bueno, pero, a ver, Sí, home, se ve unha persona a drogarche che di dame 1000 pesetas. Eu creo, non. Despois de negociar, en plan, oye, toma a cartilla. Non che podo dar. E aparte que Pepe é un tipo entrañable, imagino que despois acabará dándose unha aperta cos, eu que sei, son eses momentos de... Pero mira, de necesidade, Isto pasa, necesitaba 1000 pesetas. Isto pasa en Monforte e o banco dille, tomar 1000 pesetas doches do meu bolsillo, anda. Tío. Pero bueno, eu que sei, o Canarias, Ainda nos rimos. No, sí.
Bos días, só fixen 2 simpas na miña vida e foi por non cobrarme despois de pedilo varias ocasións e pensar que me estaban vacilando. Unha delas, os empregados falando entre eles e nada de facerme a conta, pois como os que eu marchei, eran contas de pouco importe e non que sexa algo que me gustaría facelo, ni me sentín ben. Pero entendo perfectamente o que di... E unha vez fixen porque tamén tardaron un montón, e ao día seguinte fun pagar. O sea, porque marchei, porque tiña presa, en plan, estuvemos unha hora e pico esperando, tal, e marchamos, e ao día seguinte volvemos, que sabes canto non pagamos porque tal, e pagamos. Xa. Bueno. Quero dicir, joder, porque ante todo... Bueno, pero unha cousa é esperar, porque teñe moito curro, e outra cousa, o que di aquí este amigo, que estean aí latricando entre eles, non? Ou con un cliente que dis, claro, que este como é cliente todos os días, está falando con él, non sei que non sei canto, e a mí me deixa aquí media hora mirando e pasmando. Xa, bueno. Bueno, moitos comentarios aquí polo amigo